A Lei de Espectáculos galega non ten calado no Concello de Pontevedra. Dende o Goberno nacionalista consideran que a Xunta deixa en mans do Concello todo este tipo de eventos, iso sí, sen ningún tipo de recurso. Problema de todo isto? Bueno, pois que si a nivel nacional, é dicir, a nivel galego, queremos fomentar a industria creativa, cultural e demais, si es músico, si es artista, vas a depender do concello no que estés empadronado. Si tes sorte e o concello dá solución, maravilloso, e se non tes sorte, pois probablemente non poidas actuar. Entonces, nos parece que de raíz está mal planteado este problema. E logo o de sempre, non? Que deixar en mans do Concello certas competencias ou certa capacidade, por suposto, sin recursos e sin financiamento adicional, que son temas, como entendedes, máis complexos que isto. Co fin de encher o baleiro legal que deixa esta normativa galega que entrará en vigor o vindeiro 2 de xullo, o Concello pon en marcha o programa Cabos Soltos, co fin de que as cafeterías ou locais pequenos poidan celebrar tamén actividades culturais dentro da lei. Cabos Soltos o que vai a ser é a asunción por parte do Concello de Pontevedra dunha programación que xa se está, a realizar ou que esperemos que se realice con máis frecuencia. O que queremos é institucionalizar ou darlle seguridade a esa coprogramación e para iso creamos, como digo, o programa de Cabos Soltos. Quere dicir isto que calquera local que queira facer unha programación, cafeterías, tendas, calquera establecemento que queira organizar algo para o que non sexa o uso habitual, podes inscribir no programa Cabos Soltos. Imos habilitar un formulario web no que os locais que queiran se deben adherir. A lei entrará en vigor o 2 de xullo e contará con 6 meses para a súa aplicación. Dentro dese marco, o Concello tamén desenvolverá e dará a coñecer este programa co fin de garantir a actividade cultural en Pontevedra.